Benvidos a unha nova entrevista de Atlántico TV, os acompañanos Belén Rubio, benvida, Moitas grazas, Sergio. Un can- placer estar aquí contigo. candidata de H2040 para as eleccións da reitoría da Universidade de Vigo. O equipo de goberno que presentas ten certa continuidade coa actual, algúns reitores repiten. O programa de goberno é continuista? Bueno, non exactamente. A ver, a que leva máis tempo son eu, pero despois é certo que algúns vicerreitores continúan, pero son os de dúas persoas levan 3 e 4 anos, pero logo moitos deles levan pouco máis dun ano. Por exemplo, Félix leva aínda non cumpriu un ano, Félix Quinteiro, que vai levar infraestructuras e sostibilidade, Adela leva un ano e pico, a que vai levar vicerreitoría de organización académica e profesorado e titulacións, e logo outros son novos, non? Entón, hai unha parte que poidamos decir que sí que temos unha idea común, porque esa universidade das persoas, e de aí surdiu a idea, e algúns aspectos que creo que se fixeron ben durante estes 8 anos de goberno, pois sí que imos continuar con eles, pero tamén hai moitas cousas novas, non? Eu creo que a ventaxa que temos é que temos un coñecemento bastante profundo da universidade, en parte porque moitos de nós pois estuvemos un pouco en casi todos os niveis, non? En todos os estamentos da universidade, tanto en departamentos, en centros, formando parte de decanatos, como directores de centros, pois ten a decana de comunicación, Emma, por exemplo, pois coñece ben o que é un centro e como se xestiona un centro, leva moitos anos de decana, Eva Lantarón pois estuvo varios anos de decana e como vicerreitora do campus de Pontevedra, logo pois Félix estuvo de subdirector no Cintex, Pablo Cabanelas, que leva a Economía, Estrategia e Emprendemento, está de director en Ecovás, que máis me queda? O sea, que en xeral, pois hai xente que ten coñecemento. De feito, bueno, pois estuvemos sumando un pouco todos os anos que temos de experiencia en xestión nos distintos cargos. Bueno, eu acumulo 25 anos de xestión, porque os 8 que estuve de vicerreitora, máis 5 de decana, máis 12 que estuve de secretaria de departamento, e sumando un pouco así todos os anos, chegábamos a 127. O sea que temos un coñecemento e un liderado institucional relevante, notable, e ese coñecemento que temos da estrutura, non? da casa do coñecemento, pois nos permite darnos conta de que hai unha serie de retos que temos que mellorar para o futuro, non? Eses retos, pois moitas veces veñen derivados, por unha banda, porque crecemos moi rápido. Nestes 8 anos, pois hoxe mesmo salía unha nova no Faro de Vigo de como melloramos en moitos dos indicadores e como melloramos en crecemento en proxectos, en contratos, en patentes, en moitos aspectos, non? Que se conseguiron datos moi positivos e moi favorables, pero cecais ese crecemento tan rápido non nos permitiu axustar determinadas estruturas, non? Da universidade. Algunha delas están relacionadas ca xestión, entón o aspecto burocrático, pois ao final aumentouse moitísimo. Entón hai dous aspectos, ou tres, digamos, nos que sobre todo queremos centrar un pouco o noso programa de goberno para os vindeiros 6 anos, non? Por unha banda, disminuir esa burocracia tan intensa que temos, e sobre todo nos tempos nos que temos novos avances tecnolóxicos, agora temos a inteligencia artificial que nos permite axilizar e automatizar determinados procedementos, e nese sentido temos aí a presencia de unha nova vicerreitoría que hasta agora nunca hubo na universidade, que é unha vicerreitoría de transformación digital, que nos vai a facer un análisis de todos os servicios, de todas as áreas, para ver en que medida podemos mellorar facilitar e axilizar procedementos, basicamente, non? Aí vai a estar ao fronte desa vicerreitoría Luís Álvarez Sabucedo, que actualmente é subdirector de Atlantic, que antes non te dixera tamén, outro que tamén ten algún cargo. Despois hai outro aspecto que tamén, con motivo dese crecemento e ademais tamén esa parte que é a comunicación, non? A verdade é que comunicamos moito aos medios, non? Temos unha estrutura de comunicación na universidade que está moito máis encamiñada, dirixida hacia o exterior,
pois, ao Dubi, pois, con vos, temos moi boa relación, estamos continuamente pois, saindo en distintos xornais, informando de cousas que facemos na universidade, facemos tamén moitísimas actividades de divulgación científica a través da nosa unidade de cultura científica e de innovación que levábamos entre a miña vicerreitoría e a vicerreitoría de comunicación, pero nos falta, e nos demos conta sobre todo pois nestas xuntanzas que tuvemos pre-campaña, nos falta mellorar na comunicación interna, na comunicación que temos cos centros, cos departamentos, con distintos grupos de investigación, e creemos que temos que facer aí moito máis fincapé, segmentar a información en función dos colectivos aos que vai dirixido, non? E aí, bueno, pois creo que Emma Torres pois vai facer como candidata a vicerreitoría de Comunicación e Normalización Lingüística, que vai facer tamén un papel moi importante, non? Porque precisamos eso, que decía, segmentar, pois ter unha canle para o profesorado, ter unha canle para os estudantes, ter unha canle para o persoal técnico de xestión, administración e servicios, e que permita separar un pouco esa información e que non nos chegue toda moita información que moitas veces non nos interesa, non? Recibimos un montón de correos electrónicos que a mitade pois, non nos interesan o noso colectivo e, polo tanto, pois, temos que facer esa labor, non? Digamos que esos son dous puntos importantes que son un pouco máis orientados con esta novidade, porque creemos que hai que facer ese fincapé e temos eses retos. E un tercer reto, no que tamén debemos mellorar e debemos profundizar, é unha maior relación pois, coa contorna, tanto cas empresas como cas administracións públicas, ca cidade en xeral, e entón aí pois, tamén temos unha vicerreitoría nova, que é a vicerreitoría de Economía, Estrategia e Emprendemento. Evidentemente, cando faz un plan estratégico en calquera empresa, en calquera institución, ese plan estratégico ten que ir acompañado con un financiamento. E, polo tanto, a economía e a estrategia e decidir onde metes os cartos é unha cousa fundamental, non? E hai tamén ese emprendemento, esa relación cas empresas, que estaría tamén un pouco vinculada a esa vicerreitoría, permitirá pois, acadar outras fontes de financiamento pois, relacionadas, por exemplo, pois, coa consecución de máis cátedras, por exemplo, con empresas. Hoxe en día pois, temos bastantes, temos máis de 20 cátedras activas, pero creemos que se poden conseguir moitas máis, porque hai moitísimas empresas, ademais incluso de antigos egresados da universidade, antigos alumnos que agora están en postos relevantes e temos que facer fincapé aí, explorar accións de mecenado, estudar ese tipo de aspectos, non? E aí un pouco pois, esa vicerreitoría va encamiñada a eso, non? Conseguir ter relaciones moito máis duradeiras, máis permanentes e estables coas empresas da contorna e facer ecosistemas máis amplos e máis innovadores que permitan que o coñecemento fluya e que se incremente máis a transferencia, non? E que tamén esa transferencia non se quede só a nivel de empresa, senón que tamén chegue á sociedade, que chegue á cidadanía, porque na universidade facemos moitísimos aspectos e traballa en moitos aspectos moi relevantes, non? Pois en cuántica, en fotónica, neste momento, pois, por exemplo, pois estamos participando, grazas a Zona Franca, nun proxecto, se constituiu unha empresa, unha spin-off derivada da Universidade, Spark, para fabricar chips fotónicos, non? Foi un proxecto que se pediu e se está construindo a empresa, un proxecto que liderou Zona Franca, no que participa tamén a universidade, non? Entón, eu creo que precisamos facer moito máis ese tipo de relacións, tamén é unha oportunidade, non? Tendo aquí Zona Franca na nosa cidade e conseguir, ademais, que os nosos estudantes pois acaden máis empregabilidade, non? Se fomentamos esa relación cas empresas, tamén fomentamos esas prácticas en empresa que despois van a dar continuidade e van a ser esa formación que queremos e que vaya moito máis orientada ao que é o futuro deses estudantes, non? Que van a ter o día de mañán, non? E conectar aí. E logo, tamén, na vicerreitoría que falaba antes de transformación digital, hai un aspecto relacionado coa inteligencia artificial que é o cambio de modelo que temos que
que traballar na relación profesor-estudante, porque, pois eso, a IA xa chegou e xa está aquí, hai que cambiar eses modelos, non? Hai que ir incluso a docencia moito máis flexible. Pois hoxe en día, por exemplo, só temos unha titulación plenamente online na universidade, que é a titulación de Dirección e Xestión Pública no campus de Pontevedra, e temos que ir a eses modelos para que calqueira poda acceder á docencia universitaria, incluso pois, que estea traballando e ter esos modelos moito máis dinámicos e máis flexibles, non? E logo, nese sentido, pois queremos tamén facer máis fincapé na internacionalización. Temos melloramos moito en internacionalización, de feito, pois máis do 60% das publicacións hoxe en día as estamos facendo en colaboración internacional, pero temos que avanzar máis. Ahora mesmo estamos nunha alianza europea, unha universidade europea baseada, somos 10 institucións a nivel europeo que formamos parte desa alianza, a alianza ACINA, e aí dentro desa alianza podemos ou debemos facer máis titulacións dobles e titulacións conxuntas, non? As dúas cousas, non? Dobles titulacións, é dicir, que unha persoa pois, obteña, por exemplo, o título de enxeñeiro industrial pola Universidade de Vigo e pola Universidade de Orleáns, non? E a vez titulacións conxuntas, é dicir, que un estudante pois, poida facer o primeiro cuadrimestre na Universidade de Orleáns, o segundo cuadrimestre na Universidade de Vilnius e no terceiro pois, na Universidade de Vigo, non? E que poida funcionar desa maneira, non? Ese tipo de titulacións que sexan máis atractivas, non? Porque pois, cando un estudante vai ao estranxeiro e ve outras universidades que funcionan dun xeito diferente, pois ve unha perspectiva moi diferente, non? Sempre é enriquecedor ter esa visión tan distinta, acadas novas perspectivas, tes outro xeito, ves como se traballa noutros sitios e ao final, pois eso contribúe a que teñamos unha docencia pois de moita máis calidade e ademais temos que pensar en que imos ter que competir a futuro, non? Con outras universidades, tanto a nivel galego como a nivel nacional. Entonces, temos que ter titulacións máis atractivas na Universidade de Vigo. E esas titulacións máis atractivas pois, pasan por facer cousas máis variadas, non? Dobles titulacións, os dobles graus, por exemplo, son os que máis demandan os estudantes, non? Porque nun ano máis consigues os 2 títulos. Entón, eso tamén é algo no que temos que fomentar e temos moitas posibilidades, non? Pois, por exemplo, se me ocurre así a bote pronto, pois agora que o ano que ven empezamos con enfermería, que xa empeza a formar parte da Universidade de Vigo, pois facer, por exemplo, pois unha doble titulación fisioterapia-enfermería, non? Enfermaría sería unha posibilidade, pero hai moitísimas máis, non? Pois hoxe estuvemos nas facultades de Bioloxía, Ciencias do Mar e Química e posiblemente pois aí tamén a futuro pois sería interesante facer un doble grau pois para ter esa posibilidade de captar máis alumnos, non? Cales dirías que son as eivas destes últimos 8 anos de goberno, ti que estiveches nos 8? A ver, un pouco era o que decía, fallamos na comunicación interna, fundamentalmente, e logo tamén cambiaron os tempos. Non é que se sean tanto eivas, sino que hai retos novos, non? O primeiro reto é o reto tecnolóxico. Pois, por exemplo, nós no ano 23 fixemos un código ético, un código de boas prácticas, e non había para nada IA. Entón, ese código ético hai que revisalo, porque hai que cambiar moitas cousas, non? Eso non é que sexa unha eiva, é que nestes 8 anos, e nestes últimos 3 anos, pois cambiaron moitas cousas, e incluso neste último ano, non? Por poñerte un exemplo, pois cambiou a lei da ciencia, cambiou a LOSU, saíron leis novas durante todo este tempo, non? E moitas foron cambiando. Entón, aínda non nos deu tempo a xustarnos a nova LOSU, por exemplo. A nova LOSU implica que temos que cambiar os estatutos. Levamos pois, bastante tempo traballando cos estatutos, se fixeron máis de 30 reunións para facer esos novos estatutos, e no momento que teñamos aprobados os novos estatutos, a LOSU tamén nos obriga a cambiar casi todas as normativas e nos vai obrigar a que teñamos que facer unha remuda completa, non? Entón, o certo é que os tempos van evolucionando moi rápido e as estruturas da universidade a veces non se moven tan deprisa como se moven outras cousas, non? Entonces, necesitamos coller esa inercia para
volver a retomar eses cambios que ocurriron destes anos. Tamén hai que lembrar que tuvemos a pandemia no ano 20, non? E a pandemia foi un gran reto, que nun determinado momento non esperábamos, pero tamén unha oportunidade, porque grazas á pandemia pois conseguimos facer docencia online, facer reuniones online, temos un campus remoto que nos permite pensar agora en ter titulacións totalmente online, como decía, de Dirección e Xestión Pública que mencionaba anteriormente. Pero foi gracias a iso, gracias a que conseguimos ter esa posibilidade, podemos ir a... Entón, a veces esos retos, ao final, podemos interpretarlos como oportunidades, non? Entón, temos ese reto, temos unha oportunidade de melloralo, unha sería a comunicación, a outra sería ese reto tecnolóxico do que falaba e a outra sería esa maior conexión ca sociedade e cas empresas, non? E ca cidade. Un reto, un anhelo deste goberno de Reigosa foi o avance do campus do Mar da ETEA, que non se deu ata aí pouquiño ese desbloqueo político. Agora que xa está, cales son os plans de H2040 para desenvolvelo? A ver, ahora mismo, neste momento, temos 3 edificios na ETEA. O edificio Faraday, o edificio Morse, o edificio de enfermaría, e temos un acordo, ou estamos negociando un acordo para finalizar un acordo co Concello e con Zona Franca para ter acceso aos Siemens. O sea, que teríamos esos 4 edificios, non? Que ocorre? Actualmente, na Universidade de Vigo temos, por unha banda, un centro de investigación mariña, que é un centro recoñecido pola Xunta como un centro CIGUS. A nosa universidade é recoñecida a nivel internacional polo ámbito oceanográfico, estamos entre as 150, 200 primeiras do mundo, que é algo moi positivo. Temos unha docencia de calidade, ademais, temos un grao en Ciencias do Mar dos poucos que existen a nivel nacional, temos varios mestrados relacionados con Bioloxía Mariña e con Ciencias do Mar, temos tamén un doutoramento internacional ou doutoramento do mar, incluso co CSIC, con outras instituciones, coas universidades, coas outras universidades galegas e coas universidades do norte de Portugal, pero digamos que todo isto está como un pouco disperso, non? Como por separado. Entón, a ETEA é unha oportunidade de xuntar á vez formación, investigación e transferencia nun ecosistema que nos permita xerar un impacto real e que nos permita ser non só coñecidos, senón recoñecidos a nivel nacional e internacional. E, polo tanto, o vemos como unha oportunidade de combinar formación, investigación e transferencia. É dicir, que un estudante poida vir ali e facer a súa carreira, o seu mestrado, o seu doutoramento, que poda acceder á investigación e que, a súa vez, poida xerar ou transferir ese coñecemento, pois, en Vigo temos a pesca, a acuicultura, marisqueo, a enerxía azul, pois moitos aspectos e moitas desas empresas das que falábamos que forman parte do entorno e que esas empresas necesitan ser que non sexamos meros observadores, sino ser aliados connosco, que era o que decía antes desa relación cas empresas, non? E creo que todo ese ecosistema de innovación o podemos conseguir na ETEA e conseguir unha auténtica cidade do mar que nos identifique como un referente no ámbito mariño e marítimo a nivel europeo. E iso é algo moi positivo. E esa é un pouco a nosa proposta para a ETEA, para o futuro da ETEA, que é importante para a cidade de Vigo e tamén para a universidade, non? Unha aposta de futuro con unha visión a longo prazo. Xa levamos moitos anos esperando por esa ETEA e ese, pois, para mí sería un soño que me encantaría, pois, poder, pois, no caso de que chegue a ser reitora, pois, poder desenvolvelo, sen ningunha dúbida. O próximo reitor ou reitora enfrontarase a apertura do mapa de titulacións do SUG, do Sistema Universitario Galego. Como pensas ti ampliar a oferta da UVigo? Bueno, o mapa de titulacións negóciase e hai sempre uns condicionantes, non? Algún das condicións que, por exemplo, pon a Xunta é que non repitamos titulacións entre universidades. Normalmente a estas alturas o mellor xa se tiña tido unha primeira aproximación e unha primeira negociación, pero se deron varias circunstancias. Por unha banda, pois surdiu todo o tema de medicina,
que sabes que, bueno, pues ralentizou moito hasta que se conseguiu chegar a ese acordo dese convenio que agora estamos un pouco poñendo en marcha para empezar pois o ano que ven ese quinto curso, non? Aquí na universidade. E iso ralentizou un pouco. Despois tamén o caso que a Universidade de Santiago de Compostela pois tuvo eleccións. Agora acaba de entrar a nova reitora e agora tamén pois, estamos nós en eleccións, non? Entón eu creo que neste caso a Consellería está esperando o momento que se reorganicen todos os gobernos para retomar ese mapa de titulacións. E como decía, pois aí hai primeiro algúns condicionantes de que o que se busca é que non haxe repeticións de titulacións, que sexan titulacións novedosas, que teñan pois, empregabilidade, que teñan novidade, ese tipo de aspectos, e logo, sobre todo, o que nós imos facer é negocialo, pois, sobre todo, cos centros, non? Cas facultades, cas escolas, e tamén valorando un pouco que haxe un equilibrio entre campus, non? No caso concreto do campus de Vigo, pois temos un número menor de titulacións frente a outros campus, non? Frente a outros campus centrais, me refiro, do sistema universitario galego. E, por tanto, eu creo que temos que pelexar e reivindicar que, bueno, que merecemos algo máis, non? Nese sentido. E tamén, pois, despois buscar un equilibrio, pois, porque tamén haxe algunha nova titulación no campus de Ourense e que haxe algunha nova titulación no campus de Pontevedra. En canto aos tipos, pois será un pouco o que demanden as distintas facultades, porque tamén temos que ver que sexamos quen de montar esas titulacións, pois un pouco co profesorado que temos, cos vimbios que temos, non? Bueno, Non hai nada pechado neste momento, podíamos decir. Falase moito nestes días do descontento do PTSAS, do persoal de administración. Como plantexas ti reconducir esta situación? Bueno, pois mira, para en principio plantexo con unha nova xerencia. Este novo xerente, que en principio ides coñecer o luns que ven, porque é cando o imos anunciar, é unha persoa con moitísima experiencia, ten experiencia en facer RPTs, en modificacións de relacións de postos de traballo en institucións moi grandes, pois de máis de 1.500 persoas, ten coñecemento, pois estuvo tanto en consellerías, en concellos, ten coñecemento de universidades, ten coñecemento de temas de investigación, de transferencia, e polo tanto, creo que é unha persoa que moi traballadora, que vai resolver moi ben ese tema, non? De feito, eu lle pedín que imos organizar unha xuntanza para o luns que ven, para o día 27, co PTSA, sobre todo, dos servicios centrais, e creo que vai a ser unha boa solución, non? Que ten ideas boas e que ten unha capacidade de traballo moi boa e a veces pois eses cambios son moi útiles. Pero en calqueira caso, o que sí teño claro é que nós non imos impoñer nunca unha RPT, non imos impoñer nunca condicións que non queira o noso persoal. Nós somos negociadores, somos a universidade das persoas, do diálogo, todos os acordos aos que cheguemos. Tamén quero salientar que durante estes 8 anos chegamos a máis de 40 acordos co PTSAS. Algúnas cousas se nos quedaron no tinteiro por varios motivos, un deles pois a pandemia, outro deles que tamén tuveron unha reorganización, houbo eleccións nos sindicatos pola parte de PTSAs, entón hubo un retardo hasta que se constituía a nova mesa, e incluso eles nos pediron que esperáramos hasta que estuvera constituída a nova mesa, non? E entón eso nos levou a que houbera un certo retraso aí, certo retardo a hora de facer a RPT. Pero tamén é certo que nestes últimos días tuvemos un acordo que se aprobou, creo que foi este luns, para facer o que se chama o nivel básico, o nivel transitorio da carreira horizontal. Ese acordo está pechado e está acordado, e, bueno, eu outro día no debate que tuvemos en Pontevedra, pois ali públicamente, agora o podo dicir de novo, me comprometo a que, bueno, pois no caso de que saia elexida reitora, pois poñer en marcha ese plan transitorio desa carreira horizontal, pois nos primeiros meses de
mandato. Podería ser pois, para despois do verán, en setembro, outubro, pois sería o momento de poñelo en marcha. Non? E eso non impide que despois podamos desenvolver o que é toda a carreira horizontal cos distintos escalóns, cos distintos chanzos que pode ter esa carreira, non? Que tamén estamos dispostos e que tamén outro tipo de aspectos, non? Pois flexibilidade horaria, teletraballo, bueno, xa temos un plan piloto de teletraballo para un determinado colectivo, pero queremos que sexa posible estendelo, como teñen outras institucións, non? Como teñen a Xunta de Galicia, por exemplo, ou como teñen moitas outras, non? Entón, nese sentido, tamén esta persoa ten experiencia en implementar ese tipo de aspectos, o sea que non creo que haxa ningún problema e eu pues, espero que o PTSAS tamén este contento porque forman parte e para nós son moi importantes, non? Temos que intentar, ademais, tamén creo que debemos mellorar o diálogo, non? Entre os distintos colectivos, aínda que a veces temos intereses diferentes, pois debemos estar moito máis interconectados e falar moito máis, que os servicios sean máis sostibles, máis colaborativos, máis relacionados uns con outros. Xa para rematar, en 2029 haberá que tomar unha decisión sobre medicina. Titulación propia ou seguir coa descentralización? Cal é a vosa postura? Ai, pois mira, aquí vou a ser un pouco galega e vou decir depende, porque hai moitos factores que van a influir. Primeiro, que van a pasar 3 anos e temos que ver un pouco como evoluciona. Temos que ver como evolucionan varias cousas. Primeiro, a demografía, que era un pouco o que decíamos, ao mellor, pois para 2029 non fan falla tantas facultades de medicina, non? Porque ese baixón do que falábamos. Segundo, eu creo que vamos a estar moito máis preparados porque vai ser posible que despois desos 3 anos pois xa teñamos un colectivo de profesorado que estea acreditado e que, polo tanto, teñamos esa posibilidade que agora iba a ser moito máis difícil. Entón, creo que nese momento temos que valorar e incluso eu non exclúo a posibilidade de facer non só unha titulación de un grau de medicina independente da Universidade de Vigo, senón a posibilidade de facer un grau compartido, que tamén existe esa posibilidade. Hoxe en día temos varios graus, temos, por exemplo, Relacións Internacionais, Intelixencia Artificial, o doutoramento do que falaba antes, temos varias titulacións que compartimos coas outras dúas universidades do sistema universitario galego e están funcionando moi ben. Entón, igual podemos ir a un modelo desos ou, bueno, haberá que velo, non? Entón, non quero pechar un algo tan rotundo porque creo que hai que analizar pois, como transcurriron eses 3 anos, se todo funcionou. Tamén é certo que se en algún momento pois, o acordo non se cumple, pois teremos que acelerar moito máis as cousas, non? Nós neste momento xa temos preparado un plan de estudos, o sea que estamos traballando por si bueno, pois se hai calquer inconveniente, se hai calquer incidente, digamos, non? Se de repente, pois, ese acordo non se cumpre, porque eso xa pasou unha vez, e entón, bueno, pois pode haber certa dúbida, non? O primeiro acordo databa do 2015, pasaron 11 anos, ou pasaron máis de 10 anos, e o acordo se incumpliu. Entón, se agora se incumprira, pero eso xa o imos saber o ano que ven. Se o curso que ven non vai pa diante, xa sabemos que hai que seguir pa diante con o noso plan de estudos que xa o temos, non? Entón, bueno, creo que hai que valorar moitas cousas de aquí a lá bueno, pode haber distintas opcións, non? Pois quedamos con esa reflexión. Moitas grazas por vir ata aquí, Belén. Pois moitísimas grazas. E moita sorte co resto da campaña. Pois estupendo, aí estamos con moita ilusión, moita enerxía, creo que teño un equipo fantástico e iso pois, me anima moitísimo a continuar e a seguir aquí con moita enerxía e moita ilusión. Un placer. Pois, vémonos na siguiente entrevista de Atlántico TV.